Continuamos neste Vigo Debate falando sobre incendios forestais. Na última intervención do alcalde das Neves, pois propoñía ideas de futuro para mellorar de cara á prevención de posibles incendios forestais, sobre todo de como loitar contra ese abandono do terreo privado. A ver, como enxeñeiro Braulio, que opinas destas medidas, destas pinceladas que dixo o alcalde das Neves? Se poderían ser unhas boas ideas? Sí, desde logo. Eu creo que hai que buscar algún mecanismo para intervenir nestas situacións, non? De minifundio, non? Moitos propietarios que algúns ni siquiera saben onde está a súa parcela, non? Creo que é importante destacar sobre as franxas de prevención de incendios, non? As redes de xestión de biomasa, non? Que son obligatorias por lei, non? E que as temos alrededor das aldeas, vivendas, illadas incluso. Creo que é importante, nós desde a asociación presentamos propostas de medidas, ¿no? Para ahora que se está debatindo sobre a lei de prevención de incendios e que se vai a modificar, según anunciou Xunta de Galicia, pues ir mellorando en este sentido, ¿no? E creemos que esas accións de prevención ten que ser colectivas, es decir, pues un concello, pode ser a nivel autonómico, empresas, bueno, pode ser un concello con contratas, hai múltiples formas, pero está claro que hai que habilitar un orzamento, porque ese orzamento que non existía non se crea de nada, ¿no? Entonces, esa é a cuestión clave. Pero que a solución que se buscou inicialmente na lei de prevención de incendios é que se encargaran os propietarios individualmente. Entonces, a trasladarlle a ellos a responsabilidade, esperaban que aí houbera un orzamento, ou unha vontade de facelo, pero vemos que é moi difícil, ¿no? Non ten sentido, se unha aldea está rodeada de 50 propiedades pequenas, de unos poucos ferrados, se cada un deles ten que contratar unha empresa para facer esa roza, o montante total de orzamento destinado a ese sitio é unha barbaridade. Non? É que é inviable. Se xa ten uns costos fixos, xa só a persoa, a empresa que vai ali a visitar o monte para darlle un prezo, que igual chaman a outra empresa. Eso xa fai inviable. Posiblemente xa nin a empresa quera acudir. Non? Ora, ten que estar organizado con tempo, non? Sin precipitación, pois esta aldea pois está contratada esta determinada empresa pois para facer unha roza entre esta época e esta e resolverlo así, non? Entón, eu creo que eso aí se aforra moitísimo, é moito máis económico, non? As rozas continuas son a primeira roza que é moi costosa, non? Porque nos encontramos árbores, especies a mellor que hai que eliminar, e os primeiros anos hai rebrotes de alguna especie que non se quere, pois hai que buscar unha solución, non? Eliminar definitivamente esa especie, non? Entonces, bueno, co paso do tempo a conservación desas franxas vai ser moito máis económica, pero si estou de acordo con o alcalde que se busca unha utilidade moito mellor, pero non é fácil, non é fácil. Agora o que é agricultura, gandería, nestas zonas vemos que non hai gandeiros e non é fácil encontrar unha solución, ¿no? para estes sitios, ¿no? Pero bueno, todo o que sexa por esa vía, moito mellor. Pero creo que ten que haber unha organización colectiva desas franxas de prevención de incendios, ao menos nas zonas onde exista minifundio, porque senón son inviable. E unha cosa que me gustaría resaltar que as franxas de prevención de incendios funcionan así, que se encargan os propietarios en Galicia e en Portugal, pero en Francia son as urbanizacións, igual que contratan un sardinero para limpiar o sardín, son as encargadas de limpiar a franxa perimetral que teñen, O sea, e despois en infraestructuras son as propias administracións e bueno, se busca unha solución colectiva, ¿no? Pero non ten moito sentido que se plasma unha nova norma e que lle toca a un propietario que está dentro dunha rede de xestión de biomasa, claro, ese propietario igual se ten que gastar 1.000 euros ao ano para cumplir o que pon a lei. E ese propietario, digamos, si é responsable de que estemos montes limpos na zona, é tan responsable como todos os outros da parroquia que non lle tocou ninguna rede. Entonces, nos damos conta que é injusto. Por que ese propietario tiene que poner 1.000 euros ao ano para rozar a finca? 1.000 euros ao ano unha familia de clase media, notase, O sea, quero decir, por eso que temos aí un problema social detrás, ¿no? que é difícil solucionar. Entonces, yo creo que a lei en sí, bueno, está ben pensada en principio, pero creo que ten que traballarse e mellorarse para buscar solucións e, sobre todo, buscar orzamentos, ¿no?
Uxío, como ves este tema da prevención, de se pode incidir para mellorar? No, a ver, eu creo que había que empezar por varias cuestións. Primeiro aproveito para facer un chamamento a todos os veciños de Vigo, de Galicia, que teñen propiedades privadas, que teñan en conta de que están poñendo en risco os demais veciños coa súa actitude de non actuar na súa propiedade. Se non queren, non poden, teñen varias opcións, ya poden ceder en propiedade ou o seu uso á Comunidade de Montes ou incluso ao propio Concello. Eso por un lado. Por outro, os alcaldes. Eu comprendo o alcalde das Neves de que, efectivamente, a lei lles mete un embolado a eles, pero entre todos, e aproveito para pedirle aos partidos políticos que estas cuestións teñen que ser unha cuestión de Estado e non pode ser partidismo político en absoluto. Entón, entre os partidos políticos, alcaldes e involucrar a Diputación, buscar a fórmula para eso, mantelo en debidas condicións e impedir, pois, poñer en risco as vivendas e as familias. E depois, a Xunta de Galicia ten varias vías onde ten que traballar. Por un lado, é evitar a continuidade do eucalipto, que é dicir, viuse no 2017, que desde onde empezou o lume en Camos hasta o Comesaña, hasta a cidade, o eucalipto había por todos os lados. Por lo tanto, é unha salvasada. O eucalipto debe existir e ten que existir, pero o que non pode ter continuidade, ten que estar aislado en parcelas, depois ten que haber frondosa, depois ten que haber unha faixa de protección de defensa pasiva, ten que haber... Eso por un lado. E por outro lado, incrementar. Eu sei que a Xunta está poñendo en marcha neste momento. Nós xa nos escribimos como entidade de xestión conxunta para poder aceptar seccións de propietarios e con subvencións da Xunta actuar. Pero vai moi lento. A Xunta ten que dar un paso adiante. Que decir, o que se viu este ano, no Courel, en Valdeorras, que se os lumes viñeron grandes lumes. Por lo tanto, as decisións hai que tomar grandes decisións e non podemos estar a espera. Temos que tomarlas xa. Xa é drásticas, decisións drásticas e poñer en marcha medidas pois que, cara ao futuro, pois nos permita defender vivendas e vidas humanas. É o monte, por certo, porque nós estamos traballando coa Xunta nunha faixa de defensa pasiva entre o Concello de Vigo, Nigrán, Gondomar e tal, as comunidades de montes, pois para evitar tamén que o lume, porque senón, cando veñen grandes lumes, defendemos as vivendas e deixamos o monte arder. E que arda, non, o monte hai que defenderlo tamén, por lo tanto hai que facer franzas de defensa pasiva, pois aproveitando regatos, aproveitando zonas que teñen que ser propensas para eso. Víctor. Pois aquí o ideal, tal como apuntaba o técnico enxeñeiro, pois, bueno, sería que a xente se concienciase, digamos, dun xeito colectivo para, digamos, amortiguar gastos, para que fose máis rendable o feito de ter o que son esos lugares pois limpios, desbrozados, que non sexan un peligro como aconteceu pois este verán e nos veráns anteriores e tristemente seguramente será como seguirá acontecendo ainda durante uns cuantos anos máis. Eso sería o ideal, pero bueno, eu, por exemplo, lembro ahora unha experiencia que aconteceu nunha parroquia de al lado da de Chandebrito, que concretamente foi, precisamente sabendo que estamos nunha situación de minifundio aquí na zona de costa, sobre todo en Galicia, pois, aproveitando que tiñan madeireiros que viñan a cortar o monte, o que é os árbores que estaban queimados, pois falaron cos propietarios para que, ao ter terrenos pequenos, seguramente moitos madeireiros non irían ali solamente por, a mellor, 1.000 metros, 5.000 metros, non irían ali a cortar a madeira. Entón, entre todos juntarse, ver o que tiña cada un, falar co madeireiro e dicirlle, bueno, pois hai 10 propietarios, entre os 10 pois suman 2 hectáreas, a canto é o valor da madeira, sumado máis o que se lle metía no monte comunal, e a cada un darlle así proporcionalmente. Se fixo unha asamblea para determinar iso, para ver se estaban de acordo que son os comuneiros, os propietarios neste caso, deses terreos, e non hubo consenso posible. Non hubo consenso posible. Que quero dicir con isto? Que hoxe pois temos a consecuencia deso. Entonces, bueno, vendo que é moi difícil, tal como apuntaba tamén o alcalde das Neves, é moi difícil por a todo o mundo de acordo e levar a cabo iniciativas, porque sempre hai alguén que de alguna maneira pon trabas e iso impide que haya proxectos que se poderan levar a cabo que evitasen futuros incendios, pois a administración ten que tomar cartas no asunto, cartas serias. Sabemos que a veces teñen que tomar determinadas decisións que non son populares,
pero teñen que levarse a cabo, porque estamos falando da saúde da ciudadanía, estamos falando de que se non levamos a cabo determinadas medidas, estes incendios que tivemos no ano 17, que estamos recordando que ahora, uns cuantos anos despois, casi se queimaron as mesmas hectáreas, pero se queimaron as mesmas hectáreas durante un período concreto este ano, que foi casi todo o período, digamos, de incendios durante varios meses, pero é que naquela época os 50.000 hectáreas que se queimaron foron un fin de semana. O sea, aí estamos falando do risco gravísimo que hai nos incendios e a parte da imposibilidade material de parar incendios dese tipo. O sea, non falemos do cambio climático, que cada vez pois temos, digamos, menos humidade, temos máis calor e aínda por riba, agora temos cada día máis especies, digamos, pirófitas nos montes, donde antes non os podía ver por cuestións, digamos, que non o permitía o tema medioambiental por o que, digamos, as alturas, porque eran zonas, digamos, que había uns cambios de clima, o sea, de temperatura moi elevados entre o que, de moita diferencia entre o que o día e a noite, pois agora, por exemplo, no caso de eucaliptos, pois antes tiñamos o glóbulos, agora inventase o nítenes e agora xa os podes meter en zonas de interior e incluso en zonas de altura, o que falaba o compañeiro Uxío, que xa temos eucaliptos por doquier. É a culpa do eucalipto? Non é a culpa do eucalipto, o eucalipto tamén, digamos, que o pobre como que se señala o eucalipto como culpable de todos os males. Os culpables de todos os males, sin dúbida, o primeiro é o abandono e o segundo é a inactividade da administración, de que debían de coller o toro por los cornos e dicir, señores, ustedes queren ter aquí eucaliptos, bueno, pois teñen que darse unhas circunstancias nas cales estes eucaliptos non representan un peligro para a ciudadanía. Que non se poden dar? Pois como pasou hai uns anos na zona de Tui, que había un señor que se deu por almacenar pois determinados aparatos de pirotecnia nunha zona que non podía telos, e logo aconteceu o que todos sabemos, pois o mesmo pasa cos eucaliptos, o mesmo pasa cos pinos, etc. etc. Se usted non pode manter esta zona tal como a lei manda, que evite os riscos que son inherentes a manter isto de outro xeito distinto, pois está prohibido costeña. Está prohibido costeña. Non cumpre a lei, pois non sei se o tema é multalo ou o tema é dicirlle, bueno, pois non é consciente do que ten, non sabe cuidalo, pois o expropiamos ou o pasamos a Comunidade de Montes ou non sei como sería. Non sei como sería, pero sí que non se pode deixar ter en propiedade ás persoas, e o digo seriamente, non se lle pode deixar ter en propiedade ás persoas determinadas cuestións que non saben coidar e que representan un peligro para eles mismos e para os demais. E o dito, anos despois dos incendios, de hai 5 anos, temos uns peligros así aí, añadidos que a caída de árbores que non se cortaron 5 anos despois, donde antes había, pois non sei, por hectárea, 1000 eucaliptos, ou se hai 5000, e non hai nadie que vaya aí a cortalos, a mondalos e a darlles os retranqueos pertinentes, porque ademais pasa unha cousa, a rendabilidade que ten o eucalipto é precisamente como unha especie de crecimento rápido que se impón, digamos, a calquera outra especie que este al lado, non fai falta que a cuides. Ou se ardeu chaquilo ou se corta chaquilo, ves dentro de 15 anos, tes uns eucaliptos enormes e sin comelas nin bebelas, sin gasto ningún, tes uns cartos que che poden dar así por eles. Depende da superficie, pois son máis ou son menos, pero gasto non tuveche ningún. Iso temos que evitalo a toda costa, tanto en máis privadas como se dá no caso das comunidades de montes, pois tamén evitar que se faga iso. E nos, por exemplo, por certo, as comunidades de montes temos que ser un exemplo, un grande exemplo para o resto da ciudadanía de como hai que ter as cousas. E para iso, pois, bueno, temos que ter o monte posto en valor e non solamente a producir, pero tamén é certo que se só vives da venta da madeira, é moi difícil ter o monte ben cuidado, pero si é certo que polo menos aquelas zonas de cerca das viviendas, de cerca dos viales, se non podes mantelas limpias, ou sea, se non podes mantelas, digamos, a esas especies como hai que mantelas, telas retranqueadas ou directamente non telas ali, é fora. Xosé Manuel, que abriches aí o melón deste debate, se apillaron todos, como ves un pouco as diferentes reaccións? Bueno, creo que todos temos un alto nivel de coincidencia, non? Falta logo esa determinación ou esa concreción sobre cal é o modelo que temos que utilizar para evitar que eso siga proliferando, tanto a especie como o abandono, non? A fórmula podemos seguramente abordarla desde distintas perspectivas, incluso ideolóxicas, non? Pero técnicamente creo que non temos debate ningún sobre de que é o que temos que facer, cal é o lugar por donde temos que empezar a resolver o problema
dos lumes en este país. E ese lugar é a eliminación do abandono, a política de prevención e non só de extinción, que a de extinción é necesaria, evidentemente, porque cando ocurre como está pasando, que efectivamente o cambio climático está influenciando de unha maneira negativa na proliferación destes grandes lumes, e necesitamos, por tanto, un bo sistema de extinción que intente acudir canto antes e resolver esa grave problemática que nos produce. Pero esa política non debe de ser un obstáculo, non debe de ser a exclusiva, sino que temos que implementar, como decía anteriormente Braulio, temos que implementar dotacións económicas imprescindibles en materia de prevención. E esas dotacións económicas en materia de prevención, claro, teñen que provir, a administración pública teñen que provir de quen tenga competencia en ordenación forestal e teñen que ser, digamos, o suficientemente importantes, o suficientemente dotadas, valga a redundancia, para que a prevención sea efectiva e acompañalas de medidas, medidas, digamos, vou decir, coercitivas, no sentido non tanto de imposición de multas a quen incumple, que nós no Concello das Neves tomamos a decisión xa hai un par de meses de empezar con esa política, porque hai algunas, digamos, resistencias recalcitrantes, ¿no? Pero creo que teñen que ir acompañadas de políticas que estimulen o uso da terra para outras finalidades e se elimine o abandono. E esa estimulación, eu quero insistir nesa idea, esa estimulación ten que vir dado porque sea moi eficiente a eliminación do abandono, porque ese territorio, por ese ámbito, se pasa a titularidade non ao uso público, e o uso público vai a permitir que calquera iniciativa privada que queira desenvolverse neses ámbitos poida moi rapidamente levarse a cabo. Creo, sinceramente, que ese é o gran reto que temos por diante. Volver a dotar a terra de valor económico. O monte e a superficie agraria en abandono teñen que volver a ter un valor económico para que o cultivo sexa ao mesmo tempo o cuidado. E o que vamos a obter con eso é a protección de todo ese ámbito. E hai iniciativas privadas. Nos das Neves, por exemplo, temos unas cuantas iniciativas moi interesantes de personas e de colectividades que queren traballar a terra, que queren que a terra volva a ser un instrumento de asentamento poblacional e un instrumento, un recurso económico para poder reverdecer o rural e vivir en él con a dignidade necesaria. E, por tanto, o que temos é que construir políticas que favorezan que esas persoas ou esas entidades que teñen esas iniciativas, que están dispostas a arriscar económicamente e que están dispostas a traballar moito para que salga adiante, pois poidan contar cos lugares en onde se poidan desenvolver esas actividades, sobre todo cando hai superficie sobradísima en abandono para que poidan levarse a cabo. É como unha especie de condena, non? Estás vendo que tes territorios moi fértiles en abandono e ao lado tes sentado na túa beira tomándose un café ou xerrando contigo no despacho persoas que din necesito terreos para poder levar a cabo un proxecto. E ver as dúas cousas ten que levarnos a tomar alguna decisión que realmente acaben por facelas confluir. Eu creo que ese é o gran reto que temos por diante. He escoitado unha entrevista ao Xío unha vez que dicía que cuidado co mantenimento das franxas porque se por un día por un incendio morre alguén, de quen é a responsabilidade? Pois según a actual lei dos alcaldes, o acaba de dicir... Ainda que sexa unha finca privada. Ainda que sexa unha finca privada. Que a Xunta de Galicia no seu día, coa lei de montes, lle meteu desembolado aos concellos. Eu comprendo que é unha labor, pois, comentou antes José Manuel, complicadísima, porque son miles e miles de parcelas de 50 metros, de 100, de 500, entón, pero por iso eu facía o chamamento aos particulares para que cedan, ou limpien, ou cedan, ou a vendan, ou fagan o que sea, pero que non poñan en risco,
E pedía tamén a colaboración da Diputación como agrupación de concellos para, entre todos, buscar fórmulas encaminhadas a evitar que eso esté en estado de abandono. Nos en Vigo hai comunidades de montes que xa están facendo contratos de xestións con particulares para facer a xestión e mantelos limpios, pero necesitamos o apoio implícito dos concellos, Diputación e da Xunta de Galicia. Como enxeñeiro Braulio, quería preguntarche, es que antes tamén se tratou o tema do eucalipto, me parece que hai como unha guerra contra o eucalipto, pero o eucalipto é o único problema que temos de especies ou hai outras que ao mellor o eucalipto as tapa e non se fala delas? E sobre todo, se é tan rentable como parece o eucalipto. Sí, no. Problemas podemos telas con todas, no? Quizás o eucalipto, a especie en concreto que temos aquí en esta zona, vamos a decir, atlántica do sur, do Pontevedra, Eucaliptus globulus, pois ten o problema de que, bueno, ten moitos restos orgánicos que tardan en producir e, bueno, pois se acumula bastante combustible, non? Pero con unha boa xestión se pode evitar, es decir, o eucaliptar ben cuidado é máis perigoso que unha carballeira mal cuidada, quero dicir, o sea que, por eso que tampouco temos serializar, non? Se fala de especies pirofíticas, ¿no? Que parece que, bueno, que son as que conviven co lume. Todas as especies que hai en climas templados, como o caso de Galicia, son pirofíticas, ¿no? Son especies que están adaptadas a vivir co lume, ¿no? Por exemplo, os carballos, cada vez que se queima un monte e hai carballos, o veremos que o carballo non morre, volve a gromar por riba, igual que os eucaliptos. Incluso plantas pequenas que hai no monte, no sotobosque, podese ver que volven a cromar, ¿no? Son adaptacións que teñen ao lume, ¿no? Sí, é certo que ter el eucalipto, a hora de extinguir un lume, si te toca extinguirlo en unha zona onde hai eucalipto, en unha carballeira, pues claro, hai diferencia, ¿no? Pero tampouco debemos, é un mito, eso de extender as carballeiras a todas as laderas. Os carballos son árboles moi exigentes que non consiguen prosperar nin facer grandes portes en zonas de ladeiras, un pouco secas, en solanas. O sea, a veces queremos, temos o sono, ¿no? De extender as carballeiras que coñecemos, que son de típicas de terreos así, de valgadas, de zonas húmidas, pechadas, con moita sombra, extendelas a todo o territorio, e non é posible, ¿no? Entonces, quero decir que non... Yo creo que a guerra coas especies non... Yo creo que máis ben hai que tratar de eliminar o combustible, sean eucaliptares ou sean carballeiras, e non nos esquezamos que moitos dos lumes que hubo máis alarmantes este verán non hai eucaliptos ali, e algunhas zonas que se queimaron hai pouco piñeiro incluso, non? O sea, que decir, temos matogueiras e as frondosas, se hubiera só frondosas en Galicia e siguieran existindo esas causas dos incendios forestais, que os que farían os incendiarios es queimalas cando se pode queimar, que é no inverno, non? É máis difícil encontrar a situación óptima, non? Pero cando en inverno están sin follas, todo seco no chan, os ramillos das polas están moi secos e aparte non ter copa por falta de folla en ese momento ten moito tiro, o sea, un incendio, non? Entonces, que a veces se dan circunstancias, quero dicir, se alguén quere queimar en unha zona, vamos a supoñer que todas as laderas de Vigo foran frondosas, quere queimar frondosas, o va a conseguir. Isto é o que quero decir, que é máis fácil o eucalipto, desde logo, pero o sea, que non, yo creo que é un debate, se está dando moito bombo a eso, no, do eucalipto, e, bueno, non vou a negar, no, que é máis complicado traballar no frente a lume cando hai eucalipto, pero bueno, que non, yo creo que non é esa razón. E aparte, sabendo que é unha especie que ten un interés económico, pode ser favorable. Se decimos que os propietarios abandonan, se teñen unha especie que lle pode dar productividade, pois é máis lógico ter máis diñeiro para invertir nos cuidados do monte, non? O sea, que hasta certo punto. E outra cosa tamén que diría é que de forma natural o carballo se está expandindo, non? É dicir, temos aquí inventarios forestais feitos desde o ano 70, será en todo o territorio, e está aumentando o carballo debaixo dos eucaliptais e os piñeirais. O sea, se sigue habendo abandono, o carballo vai ser o dono desos terrenos, o paso do tempo. O sea, va a desaparecer o eucalipto. Quedarán eucaliptos moi grandes, a copa arriba, pero debaixo vamos a ter a sensación de que unha carballeira. O sea, decir, hasta certo punto, a natureza está aí volvendo, ¿no? E pode que se consiga que, ao final, pues, estas zonas de abandono pues, acaben sendo carballeiras, de forma natural, digo. No obstante, yo creo que hai que traballar sobre todo no que é a agrupación de propietarios
unha fórmula, como comentaba, creo antes, o Xío, non? Que, por exemplo, que cedan as comunidades a xestión do monte, as comunidades de montes, non? Teñen máis capacidade, traballos de máis superficie, podría ser unha solución para evitar ese abandono. Sí. Bueno, nos queda un minuto, Víctor creo que quere decir algo, contigo rematamos. Pero non te me estendas moito, Nada, eu que quería decir así para rematar, claro, o ideal sería eso, que tú deixas crecer unha especie, digamos, que ten unha rentabilidade económica e logo o que saques, bueno, como hai unha obligatoriedade nas comunidades de montes, que o que se, digamos, aquelas retribucións económicas que temos pola venta da madeira, etcétera, do monte, pois tes que reinvertilo no monte. Se eso for así, pois, home, pois sí que se podía decir benvido, pois calquer casi especie que houbera no monte, pero o certo é que non é así. Abandonámolos antes, eso crece, digamos, a seu libre albedrío, vendemos a madeira e os cartos, bueno, empleámoslos en darlle estudios a un fillo, en darlle unha entrada para unha vivenda, bueno, segundo a cantidade, claro, lóxicamente, pero non pensamos en que temos que reinvertir de novo no que nasa finca que temos, mantela nunhas condicións aceitadas para que evite incendios. Desgraciadamente, esa non é a realidade na que hoxe vivimos, por iso, porque falábamos antes, porque vivimos no campo, pero non vivimos dele. Entonces, como o noso traballo que nos repercute económicamente en outro sitio, de aí ven un pouco ese abandono. Pois aquí temos los que deixar xa, que nos quedamos en tempo. Agradecer aos 4 invitados que estiveron con nós, telemáticamente a Braulio e Xosé Manuel, e aquí ao Xío e Víctor. Grazas aos 4, moito ánimo e o gallá, fagamos a próxima vez un debate similar e as cousas estén mellor. A ver se é verdade, non? Esperemos, non me dis con moita fe. Grazas tamén, Braulio e Xosé Manuel. Para que sea así, non? Como, perdón, Xosé Manuel? E traballaremos para que sea así. Eso espero que sexa así. Eso sí que é verdade. Pois unha aperta aos 4 e a semana que ven máis Vigo a Debate, os esperamos. Adeus.